Xunta de Galicia, protestamos por los recortes habidos desde el año 2012, entre los que se encuentra la reducción de pañales. Quiere decir que la Xunta de Galicia cree conveniente que 4 pañales para los residentes de Galicia es más caro. Infecciones de orina, etcétera, etcétera. Antes los medicamentos eran casi todos gratis, ahora les hacen pagar un copago, con lo cual no les llega para nada lo que cobran de pensión cada mes. La disminución de personal, que sobrecargado por los turnos, merma la calidad de vida de nuestros mayores y usuarios. Además de todo esto, antes había que pagar el 75% que se le quitaba al usuario de su paga, hasta que en algún caso llega a ser el 90%, con lo cual del 100% le queda al usuario el 100% para pagar un copago, para pagar una peluquería o para pagar otro boleto, el cual los centros no se hacen cargo de nada. Debido a esto, algunos familiares no pueden pagar los medicamentos, ni peluquería, ni podólogo, ni ropa, etc. La mayor parte de los residentes vienen de la privada, concertada, que todavía está peor. Por todo ello, solicitamos que nuestros padres y familiares tengan una calidad de vida decente y la devolución de todo lo que les ha quitado. Esto es obra de la Xunta de Galicia y del señor Feijóo, donde no miran por los más necesitados y por las personas que son mayores, y que para todo esto vamos a llegar a nosotros. Los centros por fuera se ven como un hotel. Vivir lo está pasando cada residente de las residencias de la Xunta de Galicia. Y no me queda otra cosa que la cooperación de para que entre todos hagamos fuerza y luchemos por el bien de nuestros mayores, que nos espera un futuro jodido. Nada más. Seguridade Social, cando temos un grave problema, a privada non nos atende, o caso do meu home tivo que ser desviado á Seguridade Social porque na privada non poñen estes tratamentos, non só queren levar seguros privados, accidentes laborais, accidentes de tráfico menores. Eses son os que asumen o desvío, eses non van ao CHUAC, eses van ao modelo, xa o solicitan. Entón, quero que a cidadanía, que está a mirar para outro lado, levamos 10 anos de recortes, os 4 últimos bestiais en sanidade, en educación pasa o mesmo, mentras na Compañía de María hai tablets para os nenos de quinto de primaria, eu no rural non teño libros de texto. Este ano foi gravísimo, houve xente que quedou sin libros, os tivemos que comprar dentro o instituto, cos cartos que temos para a calefacción, que hai que apagala. Este ano veu un otoño bo, pero estamos a pasar penurias, mentras outra xente na privada, o caso do Hospital de Vigo, de Florentino Pérez, porque non é público, son o Álvaro Cunqueiro ten unhas deficiencias terribles, foi un traslado moi penoso, morreu xente aí xa, creo que na primeira semana. Entón, o loitamos pola sanidade, non envelhece esta xente, que incluso parece que está máis enfermo, camine, que non estou perfectamente sana, e cruzo dedos para non enfermar, porque é terrible, porque a sanidade mata agora, de acordo? E o ensino público estáse a perder, e nós creo que como cidadáns estamos a mirar para outro lado, e se nenos cultos, educados, ven agora o mazazo da LOMCE, eso supón volver a unha ideoloxía nacional católica, como lo digo eu, a religión computable para becas, esa non tal, reválidas a nenos pequenos, e en sanidade é gravísimo, estamos a morrer. Dios nos pille sanos, porque como nos pille enfermos,
Así que pido colaboración e a xente que está a pasar, por favor, parade, porque é a saúde de todos. De acordo? Vale, nada máis. O único é que te respostan 2 ou 3 semanas despois. As últimas reclamacións que puxe contestaronme unha e xa incluíron as 3 reclamacións. Non sei cal é o departamento por riba da atención ao doente, pero mañán tratarei de informarme porque eu podo esperar, a miña man non, e non quero que a miña man quede inmóvil. Nada máis. Bos días. Eu quería falar, como antes se mencionou, das vacunas. Quería decirlles que despois de moitas reunións, de moitas concentracións para conseguir a vacuna da meninxitis, pois dinos que poñen á venta nas farmacias, pero que non poden poñer no calendario vaccinal porque non está suficientemente estudiada. Eu penso que si está suficientemente estudiada para poñer nos hospitais, si está para venda nas farmacias, que ten que estar suficientemente estudiada para poñer no calendario. É todo unha incongruencia. Entonces, pedimos desde aquí a todos os señores políticos que por unha vez se decidan e digan que é o que van a facer cas vacinas da meninxitis. Que non queremos máis mortos, que non queremos nenos de primeira e de segunda. É moi fácil os papás que teñen os cartos que lle poidan comprar e pagar a esos nenos as vacinas nas farmacias. Pero os que non dispoñan deses medios, non pode haber nenos de segunda. Eso é todo. Desde ahora, sempre as vacinas no calendario vaccinal. Teño que decir que eu traballo nunha residencia de maiores, pública. Estamos pasando todos, os residentes están pasando todos os recortes que dixo a miña compañeira. Pero os traballadores temos xornadas, temos turnos de 7 días seguidos, de librar o fin de semana o mes, que te presiona porque non hai personal suficiente, entonces ti tes que facer todo a correr, moitas veces non nas condicións que che gustaría. Ademais deso, meten a xente, como sabedes, queren cerrar o hospital psiquiátrico de Conxo. Entonces, esa xente a redistribuye polos centros da Xunta de Galicia. Entonces, temos xente con problemas psiquiátricos mezclado con residentes que teñen problemas de Alzheimer, que son persoas maiores. Eso a población non lo sabe. Por favor, non queremos guetos para os pacientes psiquiátricos, pero tampouco queremos que esteñan con xente nova, moi nova, con residentes maiores, porque, bueno, non están adecuados as residencias para todos este tipo de problemas. E que nos restituyan o artigo 19, que é o que rixe os descansos dos domingos e festivos, porque traballamos un domingo igual que se fora un lunes ou un martes. Eu penso que calquer persoa ten dereito a un descanso ben retribuído ou, senón, compensado en tempo. Nós queremos o tempo, xa non pedimos cartos, pedimos tempo. Estamos traballando con persoas, non con números. Vale, eso é todo. Moitísimas gracias. As que exercemos os coidados logo nos domicilios de todas estas consecuencias dos recortes na sanidade pública somos nós. E quería lembrar tamén que desde xaneiro de 2013 está sin cubrir a praza de xinecoloxía do Pozo Ventorrillo. Actualmente temos 2 COP na cidade, un atende a área da Coruña e Coruña e o outro tería que atender a outros 30 concellos da área sanitaria da Coruña e leva desde 2013 sin cubrir e sin tratar as consecuencias de saturación do Pozo Ventorrillo, que fai todo o que pode
desde ali. Lembrar que desde 2013 xa vai para 3 anos a plaza de xinecoloxía do Centro de Planeamento Familiar está sin cubrir no centro do entorno. Ante o ataque que a nosa sanidade está a sufrir por parte dos gobernos de Feijóo e Rajoy, un domingo máis, a Marea Branca volta á rúa. Cada mes que pasa, temos máis motivos para sair. Enviamos desde aquí un agarimoso saúdo aos compañeiros de Santiago, Pontevedra e Madrid, que nestes momentos están con nós exixindo unha sanidade pública universal e de calidade. Pero este domingo non é un domingo máis. Dentro de 7 días temos unha grande oportunidade para mudar o destino da sanidade e dos servicios sociais. O domingo 20 de decembro temos que votar pola sanidade pública, sen enganos, sen falsas promesas de partidos que din defender a sanidade pública, pero votan en Bruselas a favor dos tratados de libre comercio e que tampouco falan de derrogar a Lei 15 de 1997. Los que xa anuncian que manterán ou aumentarán os copagos e se manifestan en contra dunha sanidade universal. Ou dos que din o que perdón, pero vexo o sol e o aire e todo, dos que din que o que decimos é mentira, que a sanidade xa é pública, mentres vemos como todos os servicios dos hospitais galegos están xa privatizados e se derivan cada vez máis doentes aos hospitais privados dos seus amigos, a vez que se pechan plantas enteiras dos nosos hospitais. Estes últimos días, unha planta inteira de Abente Lago foi pechada de novo, mentres as urxencias de Xúa seguen colapsadas. A atención primaria segue a ser castigada grazas á escasa cobertura das ausencias do personal e ao peche de axendas. E xa é difícil conquerir a maioría dos centros de saúde cita para o médico de familia para o día seguinte, no meu para unha semana de sempre. Esta semana tamén a defensora del pobo comentou que a Xunta pon en risco as persoas sen recursos que padecen doenzas crónicas. A política de contratacións desata unha e outra vez situaciones límites onde se pon en perigo a vida dos doentes, como ocorreu tamén no Hospital do Meixoeiro de Vigo. A Asociación de Médicos Internos denuncia fallos de planificación no CHUAC e a existencia dunha axeitada política de xestión e recursos. Xa nin siquera o disimulan. O desmantelamento do noso sistema sanitario é feroz e levan adiante unha clara política de terra queimada, co único objetivo de caer nos brazos da sanidade privada. Para decíamos ao principio, este non é un domingo calquera, porque o teño domingo temos a oportunidade de mudar a situación. Mas non nos equivoquemos. A experiencia chega e as amenazas da Unión Europea e o FMI exixindo que o goberno recortes teñen que se manteren. Demostran que só a movilización social contra estes plans é a garantía de que non os ignoran. O caso grego mostra que a desmovilización social trata da victoria de Siriza abriu as portas á imposición dos plans de austericidio e agora estánse a aplicar. E para isto os partidos que se presentan nas eleccións teñen que ser firmes á hora de trazar o rumbo legislativo da vindeira legislatura. Este rumbo pasa por derrogar as leis 15 de 1997, 16 de 2002
necesario eliminar o artículo 90 da Lei Xeral de Sanidade e finalmente derrogar o artículo 135 da Constitución